Boa tarde a todos e a todas. Retomamos a sesión coas preguntas de resposta oral. Comeza este turno a concelleira non adscrita, a señora Faraldo Calvo, cando queira. Moitas gracias, señora alcaldesa. Traigo de primeira unha pregunta que xa trasladamos no último pleno como un rogo. Existe unha parcela no barrio de Palavea, situada entre o propio barrio e o Centro Tutelar de Menores, que é de propiedade privada. Pertence, creemos, á promotora Masar, sendo unha pequena parte desa parcela a que está máis cara ao barrio, pois de propiedade municipal. Valorábamos, preguntábamos pola posibilidade de negociar coa promotora propietaria do solar unha cesión temporal para disfrute e ocio da veciñanza da zona, asumindo o Concello, mediante un acordo de cesión temporal, pois o mantemento e a adecuación do terreo para disfrute e ocio da veciñanza e, sobre todo, para cuestións lúdicas, deportivas, en tanto non se abre as instalacións da fábrica de armas, o que facilitaría, ademais, para a veciñanza unha salida importante para o esparcemento do barrio. Sí, vou facer a resposta casi nesta única quenda, porque é certo que se formulou esta cuestión en algún rogo en plenos precedentes e, sinceramente, a posibilidade existiría. Consideramos que a posibilidade de facer esta negociación é complicada. É certo que esta parcela desta promotora que citaba se trata de OAPI R38, que non se ten desenvolvido, pero é certo tamén que desde os servicios técnicos de urbanismo son, non habitualmente moi proclives a facer este tipo de negociación coas parcelas privadas para destinalos a usos provisionais, sobre todo na medida en que exixan investimento municipal, sobre todo polas cargas que podan supoñer desde un punto de vista económico patrimonial. É certo que estamos traballando con carácter xeral para impulsar os ámbitos ou polígonos en zonas urbanas que, como en este caso Palavea, xa teñen unha conformación compactada. É certo que Palavea, Santa Gema, Pedralonga, esa parte do Foxo, precisan ámbitos de esparcemento e citaba a señora Faraldo que efectivamente a gran oportunidade vai pasar polos servicios comuns e aperturas tanto de equipamentos como de espacios verdes que vai supoñer o proxecto de Cidade TIC. Non é por diferir aí a contestación, pero por resumidamente dicir que esa negociación é complicada, mentiría se dixera o contrario, e a gran oportunidade pode ser precisamente o desenvolvemento da parcela para a Cidade TIC. Gracias. Moitas grazas. Creo que valdría a pena o esforzo. O solar exixiría moi poucos recursos materiais, moi poucos, porque se trataría simplemente de facer unha limpeza, que creo que ademais é exixible ao dono da parcela, e desta maneira asumiría o propio Concello, unha limpeza da parcela, unha pequena cementación para que podan facer unha pista, imaginemos, de baloncesto, e unhas bancadas e unhas mesas que poderían ser despois reutilizadas en outros espazos. Creo que o esforzo material é pouco, entendo que o esforzo dende a Concellería de Urbanismo sería grande, pero tamén creo que vale a pena darlle unha resposta en tanto, insisto, non se abren as instalacións deportivas que se prevén na zona. Sí, por rematar, se hai alguna necesidade ou obriga por parte da promotora de manter en correctas condicións de mantemento, se lle requerirá en ese sentido. Faríamos algún contacto a ver que posibilidade existiría de traballo.
Pero, bueno, eu creo en ese sentido que é importante traballar para impulsar o desenvolvemento precisamente desa parcela conforme ás previsións do propio planeamento urbanístico. Gracias. Moitas grazas. Seguinte pregunta, señora Faraldo. Bueno, en visita polo barrio dos Castros, da man da súa asociación de veciños, pois unha das cuestións que podemos ver é existen, coñecida por todos e por todas seguramente, entre a Rúa da Merced e a Avenida da Oza, unhas galerías comerciais que comunican ambas zonas do barrio a través dunha enorme escalinata. Enorme escalinata, estamos falando dun pasadizo de uns 4 tramos de escaleiras, e cada tramo de escaleiras entre 20 e 25 peldaños. Eso supón que, aínda que é paso continuo da veciñanza, porque tanto na parte da baixo pola Avenida de Oza existen servizos, paradas de autobuses, un gran supermercado, como pola parte de arriba da Rúa da Merced existe, entre outras cousas, tamén o centro de saúde, e insisto, sendo paso da veciñanza, é un paso cas dificultades que podemos imaginar por ser zona de escaleiras. Pero es que, ademais, no medio xusto deste pasadizo hai unhas galerías comerciais que a día de hoxe se encontran casi abandonadas, no sentido de que a maior parte dos postos están cerrados e quedan neste momento 2 ou 3 postos. Os pequenos comerciantes que visitamos agradecían e comentaban que é recurrente no barrio falar da posibilidade dunha instalación de escaleras mecánicas que, además, servise para unir ambas zonas do barrio, unir a Rúa da Merced ca Avenida de Oza, facer máis fácil o tránsito das persoas que as utilizan este pasadizo e, ademais, revitalizar unha zona que podería ser incluso socorrida para o pequeno comercio, porque hai bastantes postos pechados. Entón, a pregunta sería se hai algunha previsión formal de reformar ou algún plan de obra, ou se o concelleiro me contesta que non, se habería posibilidade de estudar a instalación de escaleiras mecánicas nese pasadizo. Sí, esta proposta de execución destas escaleiras mecánicas nas galerías comerciais da Mercedes sí que non la trasladara tamén. Estivemos ali máis dunha ocasión falando coa Asociación de Veciños de Ozagaiteira aos Castros. E incluso hai algunha proposta recollida no plan para a mellora da accesibilidade mediante elementos mecánicos do Concello, chamado PAEMAC, relativas ao Castrillo, que é un documento do ano 2015 que estamos a traballar con el na medida en que podan ser algúns proxectos viables ou revisables en ese sentido. O que pasa é que, falando tamén coa Asociación de Veciños, hai que analizar, e se analizaron as titularidades dos ámbitos desas escaleiras parcialmente municipais, porque a veces existe esta confusión, pero na súa maioría de parte privadas, si tiveron algún contactos con algúns propietarios, pero que os propietarios, máis que falar de cesións ao Concello, falaban de vendas ao Concello, co cual, en principio, faría máis complicada esta situación. En todo caso, como hai que clarificar esas titularidades ou non municipais, estamos a facer levantamentos topográficos tamén da zona para identificar precisamente esas titularidades e, en todo caso, nos estamos traballando, en primeiro lugar, nunha obra que se está en marcha no ámbito dos Castros, como é o ascensor que estamos a construir xa pola parte do Mirador, e, por outra parte, estamos redactando o proxecto de ascensores en Villarchao, que sería unha das alternativas que nos estaba a presentar a Asociación de Veciños no caso de que finalmente non fuera viable esta accesibilidade a través das galerías. Moitas grazas. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Primeira pregunta sobre política cultural, señora Beira. Sí, ten o Goberno local un proxecto cultural claro para poñer en valor todo o potencial cultural da nosa cidade?
Señora Beira, pois diríalle que sí. A nosa cidade ten o potencial cultural suficiente para se converter na capital cultural de Galiza. Así o dixemos desde o BNG na campaña das municipais e así tamén o chegou a afirmar vostede, señora Rei. A nosa cidade goza de tecido cultural de base, de asociacións de profesionais, de artistas que viven e tentan traballar na nosa cidade, de locais que se dedican á difusión cultural, como as librarías ou as salas de música, de recintos, de rúas e prazas aptas para seren escenarios culturais, de agrupacións musicais municipais propias que só dependen do Concello da Coruña, como é a Banda Municipal de Música, de infraestructura pública e municipal en case todos os barrios, como as bibliotecas municipais e os centros cívicos, para facer chegar a cultura case a cada recuncho da nosa cidade. Mais nin as artistas, nin o tecido cultural de base, nin as asociacións profesionais, nin os locais poden aturalo todo. Nas rúas e nas prazas, nos recintos, na infraestructura municipal e pública non se programa. Non hai iniciativa innovadora por parte do goberno local, nin tan sequera se poñen en marcha aquelas propostas que trae a oposición a pleno e agasalla en forma de moción, nin aquelas que están recollidas nos acordos de investidura. Na Coruña, este ano, nunca foi 23 de abril. Tampouco se facilita o labor das entidades culturais de base. As asociacións veciñais non saben se vai haber fondos para as festas, coas que habitualmente se contrataban músicos e outras actividades culturais. Nada se sabe da programación de verán, nin do Presco. A Banda Municipal de Música está abandonada e todo o mundo ten límites. A dimisión de Rómulo Sanjurjo, a quen lle agradecemos o seu tempo de servizo público, foi o último dos bandazos en materia cultural da cidade. Agardemos tamén que sexa o derradeiro. Quedou claro, de momento, que non hai proxecto cultural no goberno municipal. Aproveitamos tamén para lle dar a benvida a Betina. A vida e o sustento de moita xente está en xogo. Gracias, señora alcaldesa. Gracias, señora Beira. En primeiro lugar, agradecerlle, como non pode ser de outro xeito, o seu ton construtivo, máis alá das críticas que poida formular, que entendo que como grupo da oposición intente atender o seu nicho, o sector ao que vostede intenta responder. Mire, neste Concello non hai bandazos. Eu entendo que vostedes queiran inscribir o que é un funcionamento ordinario e normal, pois en facer crítica de algúns aspectos moi determinados. Bandazos, desde logo, non só non hai un paso firme. A Concellería de Cultura, dende o noso punto de vista, ten un papel esencial e ten un papel esencial dentro do organigrama deste goberno. Por iso asumiu as competencias da área directamente a nosa alcaldesa. Coido que, ademais, é suficiente para salientar a importancia que este goberno lle outorga á cultura nesta cidade. Mais, como a mellor forma de respostar ás preguntas e con datos, voulle dar algúns parciais, para non facer moi extensa a intervención por datos, sobre o que é a actividade cultural neste Concello. A actividade cultural, malia a pandemia, dende a toma de posesión de Inés Rei como alcaldesa. En recintos como o Coliseo fixéronse 50 funcións de artes escénicas. No Fórum, 710, das cales de cine foron 568. No Teatro Rosalía, 177. No Teatro Colón, 110. No Ágora, 18. Actuacións vinculadas directamente ao Plan de Reactivación Económica e Social, o Presco, 134. Nun total de 1.199 actuacións en todos estes espacios. Isto só nos recintos citados e só no ámbito das artes escénicas e das proxeccións cinematográficas. Nesta táboa non se citan nin talleres, clubes, círculos, campamentos, actividades, todas elas
que sumaron só no fórum a 2.700 participantes e só no Ágora a 2.601 a través de 111 obradoiros. Non estou a falar de investimento cultural, tampouco estou a falar da actividade da rede de museos, moi afectada no 2020 e no 2021, lóxicamente pola pandemia. Só no Teatro Rosalía, e malas limitacións de aforo e os peches obrigados, sumáronse 35.538 espectadores. Claro que temos un proxecto cultural, un proxecto que se viu truncado pola mesma pandemia que o ano pasado obrigou a confinar a todo o planeta, señora Beira. Aínda así, non paramos. E non paramos pola indudable forza, polo compromiso co sector e pola necesidade de ofrecer aos cidadáns contidos culturais de calidade. Agardamos que, dende este verán, que as cousas cambien e que a pandemia permita facer todo o que quedou pendente do ano 2020. Como ven, non só temos proxecto cultural, sino que estamos dispostos a dar un paso máis. E aí nos gustaría contar coa cooperación de todos, tamén coa súa. Sabemos que a súa posición é constructiva e que seguramente o siga sendo. Así é como se construe cidade, aprendendo dos erros, pero mirando cara adiante cun proxecto cultural claro. Nada máis e moitas gracias. Grazas, señor Laje. Seguinte pregunta do BNG, señor Jorquera. Perdón. Grazas. Cando ten previsto o Goberno presentar un modificativo para ampliar o anexo de convenios nominativos? Señor Jorquera, como xa expliquei durante a miña intervención ao respecto deste asunto na moción presentada polo Partido Popular, farémolo ao longo das vindeiras semanas, cando sexamos capaces de chegar a acordo con todos os grupos, e creo que máis pronto que tarde imos a resolver algo que ten un compromiso que está establecido con vostede, que eu quero reiterar hoxe aquí. Xa sei que a todos nos gustaría ir máis rápido e, desde logo, o que me gustaría que non nos fixéramos trampas. Creo que, cando é posible ir máis rápido, se vai. Ninguén está retrasando esta decisión, pero é certo que hai que conformar acordos o suficientemente amplios e que fagan posible que o pleno desta corporación acorde e faga viable unha maioría que saque adiante non só os convenios nominativos, senón o presco e tamén as inversións que están pendentes. Mire, señor concelleiro, como sabe, o BNG non demandou grandes modificacións no anexo de subvencións nominativas. O que demandamos foi celeridade na aprobación dos convenios. E pese a iso, houbo que esperar até o 24 de febreiro para que someteran a aprobación por vía de urxencia os primeiros convenios. Por moito que non estivésemos de acordo co xeito en que se negociou e tramitou esa modificación, nin coa súa negativa, a negativa da alcaldesa a admitir que as emendas puidesen ser votadas, votamos a favor para non causar un prexuízo ás entidades beneficiarias. Pero como lembramos antes no debate da moción, fixemos explícito que o noso sí era un sí condicionado a que, tras aprobar os convenios máis apremiantes, se abordase con celeridade unha nova modificación dos orzamentos para ampliar os convenios, incrementando recursos e incorporando a máis entidades. Pois hai entidades que solicitaron convenios e non foron incluídas naquel modificativo e outras que sufriron unha diminución de recursos respecto do ano pasado. E pasaron 2 meses e medio e seguimos esperando. Mire, como dixemos en múltiples ocasións, discrepamos profundamente da decisión unilateral do seu goberno de prorrogar os orzamentos. Pero cando un goberno toma unha decisión tan discutível como esa, o mínimo que se lle pode exixir é que teña un plan para paliar os problemas que poida provocar esa decisión. Porque os convenios non se prorrogan, o presco non se prorroga e hai outras necesidades que non estaban contempladas nos orzamentos de 2020 que a cidade non se pode permitir o luxo de desatender. E vostedes están demostrando que ni siquiera tiñan ese plan. O seu plan é sustituir a realidade pola propaganda, como fan co plan de contratación. Vostedes presentan unha simple relación de contratos pendentes de licitar como se fosen investimentos reais. Pero a realidade é que este Concello está sumida na parálise. Ao ritmo que imos non teremos presco senón presquito.
O ritmo que imos o Presco de 2020 executarase en 2022, como, por certo, como está acontecendo, por certo, co Presco de 2020 que se está executando no 2021. E, mentras tanto, as entidades siguen agardando polos novos convenios. Señor concelleiro, ese proceso non se iniciou porque vostedes non tomaron a iniciativa. Non presentaron un borrador, non entablaron reunións cos distintos grupos para recoller as súas propostas e as súas suxestións, nin o fixeron cos convenios, nin o fixeron co Presco. Por tanto, se non se avanza é por responsabilidade súa, señor concelleiro. Non eluda a súa responsabilidade. Gracias, señor Jorquera. Pareceme ben que se xa aguerrido intentando responsabilizarnos de que non exista un novo anexo de convenios nominativos, pero, señor Jorquera, voulle decir da mellor forma posible. Si o seu grupo, en vez de ter 2 concelleiros, tuvera 4 ou 5 concelleiros, xa estaría aprobado, señor Jorquera. É que o Goberno e máis o BNG non chegan. Eu quero que o conte así, non teño ningún problema en contalo. Eu creo que vostede fai o seu papel, e fai ben en facelo. Eu podo ter un arranque de sinceridade ou calarmo, pero a estas alturas podemos vir aquí e morrer de éxito. E o mellor hai que morrer de éxito, pero o mellor é non morrer, señor Jorquera. A ver se podemos quedar todos vivos e levarnos ben. Entonces, o Partido Popular e a Marea tamén teñen algo que aportar en isto. E tamén serán críticos, e tamén dirán que a culpa é do Goberno, porque é o que teñen que decir. Vamos a ver se somos capaces entre todos de sacar isto adiante. A actitude do Goberno é constructiva. Nos gustaría ir máis rápido? Bueno, pues seguramente sí, e seguramente cometemos erros como o que máis. Vale. Calquera caso, señor Jorquera, cabe recordar que non hai o milagro dos pans e dos peixes, é dicir, non se multiplican os recursos salen sempre de algún sitio. Neste ano hai un incremento de 649.000 euros con respecto ao ano pasado para contribuir ao financiamento das entidades de carácter social, por exemplo. Creo que neste caso a sensibilidade do Goberno, particularmente da nosa alcaldesa, é evidente, co tecido asociativo, pero fundamentalmente co tecido social. Bueno, podemos ser receptivos non só ás críticas, sino ás peticións que vostede fai. Pero, en calquera caso, temos que ser capaces de concertar. E se decidimos incrementar os recursos nos convenios, temos que ser capaces tamén de intentar priorizar. Por lo tanto, eu creo que hai unha boa disposición, é o que podo decir, máis alá dos xogos que teña que tal e dos papeles que represente cada grupo, eu o que vexo é unha boa disposición xeral por sacar adiante asuntos que nos importan e que nos interesan a todos. Co cal, agardo que, máis pronto que tarde, podamos felicitarnos, aínda que os grupos da oposición diga que se chega tarde, que esa se tiña que facer antes, e que cada un xogue o papel que considere. En calquera caso, vamos a traballar en positivo e vamos a mirar cara adiante. E eu creo que vamos na boa dirección. Se vamos ben, ao mellor, aínda que tardemos un pouco máis, pois eu creo que merecerá a pena, nada máis. Moitas grazas. Terceira e última pregunta do BNG. Gracias, señora alcaldesa. A ver se o problema que fundamenta esta pregunta tamén se soluciona cando o BNG teña 4, 5 ou máis concelleiros. Cal é a razón pola que o Goberno municipal non iniciou aínda os pasos para proceder á ampliación de capital de Musa, imprescindível para a apertura do complexo deportivo do Castrillón? Señor Jorquera, sabe que no personal lle deseo o millor, no político o xusto. Pero si quere entender, entende. Hasta entenden os que non entenden moito. E Musa está rematando, señor Jorquera, os últimos detalles, os últimos flecos das obras e en breve se van a aprobar pois os procedementos administrativos para poder dar pé ás licitacións do equipamento das instalacións. En paralelo, levanse a cabo accións que están destinadas a poder abrir as instalacións ao público segundo os criterios que están fixados na encomenda de xestión. Por lo tanto, o que lle podo decir é que o que non sucedeu entre 2020
2011 e 2015 e o que non sucedeu tampouco entre 2015 e 2019 si vai a suceder, como dixen no turno da mañá, que non sei por que a algúns lle molesta, no Castrillón, con Inés Rei como alcaldesa, si vai a ver a luz aquilo que non veo a luz 8 anos para atrás. Non fixeron falta por agora, señor Jorquera, esos 4 ou 5 escaños que vostede ansía, pois parece que para resolver o do Castrillón non van a ser necesarios. Pero nunca sobra todo o que poida axudar. Sempre andas dicindo pro ano que ven e chega outro ano e pasa tamén. Señor concelleiro, inda que sexa deportivista, este retrouso forma parte da foliada do Celta do grupo A Roda. Pero ben podería ser un retrouso dos veciños do Castrillón sobre os anuncios de apertura do seu complexo deportivo. O complexo deportivo do Castrillón leva camiño de converterse na versión coruñesa do aeroporto de Castellón. O de Castellón é un aeroporto sen avións e o do Castrillón é un complexo deportivo sen instalacións deportivas. O edificio leva 4 anos rematado, pero dende hai 4 anos só alberga un Gadis e o resto segue sendo unha casca baleira. A posta en funcionamento deste complexo é unha actuación longamente demandada pola veciñanza, porén, os prazos anunciados para a súa apertura víronse sistemáticamente incumpridos, até o punto de que a día de hoxe ni sequera se albisca cal pode ser a data de apertura, nin a veciñanza ten información sobre as condicións para o seu uso e desfrute. E cal é a razón? A razón é que o Goberno municipal encargou a Emusa un estudo sobre a xestión do complexo. Emusa concluiu que o modelo máis viável é a xestión directa e, por tanto, que a propia Emusa asuma a xestión conxuntamente co complexo de San Diego, pero Emusa só está en condicións de asumir a dirección e a xestión administrativa. Necesitaría subcontratar persoal e para isto e para completar o equipamento necesita unha ampliación de capital. E cal é o problema? O problema é que o Consello de Administración de Emusa aprobou xa en decembro solicitar esta ampliación de capital e o Goberno municipal nen sequera iniciou os trámites. En definitiva, permítame que yo reitere, estamos ante un novo exemplo dos persuizos que está provocando a cidade a decisión do Goberno municipal de prorrogar orzamentos. E estamos ante un novo exemplo do agravamento destes prexuizos pola imprevisión e inoperancia do Goberno a hora de ter listos en tempo e forma os modificativos necesarios para paliar as consecuencias desta decisión. Consecuencia: o Concello e a cidade, insisto, sumidas na parálise e os veciños e as veciñas do Castrillón agardando eternamente por esta instalación. Señor Jorquera, cita foliada do Celta, non sei nin quen é o sobrinho nin quen é o tío ao que vostede fai referencia, pero non sei se vostede quere ser dos que tira as almohadillas. Polo tanto, dos da Grada de Río, en calquera caso, parece que últimamente están máis na parte institucional, xa deixaron de ser os do non, co cal estamos moi contentos diso, non? Que quere que lle diga? Mire, o Centro Deportivo do Castrillón é unha promesa moi bella, unha promesa que ia materializar o PP cando gobernaba e que o goberno anterior tamén tivo 4 anos para poder rematar. Pois a realidade é que ao final será con Inés Rei ao frente do Concello cando se resolva o que os veciños do Castrillón levan demandando dende fai tempo. Podíamos falar de lugares comuns, pero podemos falar de datos. O 5 de marzo de 2020, neste mandato, adxudicouse o contrato coas obras. O 11 de maio dese mesmo ano comenzaron os traballos que levaban 8 anos pendentes, señor Jorquera. Está moi ben todo o relatorio que vostede fixo. Non sei que podo contarlle de todo. O Concello, a través de Emusa, a data 31 de marzo, levaba executados 2.058.520 euros para que, por fin, todos os veciños do Castrillón teñan o centro deportivo que merece. Non é que se vayan a investir, é que xa están investidos. Faltan uns pequenos flecos para chegar ao conxunto da totalidade do proxecto, se están facendo os últimos retoques, e iso é un feito constatable. Non é para o ano que ven, señor Jorquera, é que estamos a falar de feitos. Adxudicación en 2020, execución finalizando en 2021.
Nestes momentos estánse a realizar probas nas instalacións e se teñen solicitado os certificados á Consellería de Industria e á Consellería de Sanidade, así como se está a tramitar o seguro das instalacións e o plan de autoprotección e control. Evidentemente, para nós, para o Goberno municipal, para o Goberno que preside a nosa alcaldesa, é un investimento esencial para un barrio que é importante, como todos os barrios da cidade, sin dúbida ninguna, pero para un barrio que se está prestando a atención que polas razóns que fose, todos os que presentan, incluídos vostedes, pois cartas a los Reyes Magos en fórmula de moción, pois previamente non o resolveron. Entonces, podemos falar do que se quere e podemos falar dos feitos. Os feitos indican que máis pronto que tarde, señor Jorquera, e neste mandato, os veciños do Castrillón van a ter aquilo que anteriores gobernos non foron capaces de darlle, que é un centro deportivo que levaban ansiando moito tempo. Creo que con isto lle dou resposta da bonda e será consciente de que non son palabras, son feitos. Máis de 2 millóns de euros invertidos nesa obra. Moitas grazas. Rematan as preguntas orais do BNG. Pasamos ao turno da Marea Atlántica. Primeira pregunta, señora Cameán. Sí, moitísimas grazas. Que medidas concretas e inmediatas está a desenvolver o Goberno local para ofrecer unha alternativa habitacional aos colectivos vulnerables ou en risco de exclusión? Gracias, señora alcaldesa. Bueno, el Gobierno local está trabajando sin descanso para proporcionar no solamente alternativas habitacionales ocasionales, sino también para realizar una política de vivienda estable dirigida a los colectivos más desfavorecidos de la ciudad, y completará el trabajo con la puesta en marcha de un centro de baja exigencia en las antiguas instalaciones de Padre Rubinos. Ben, moitas grazas. Pois gustaríanos coñecer un pouco con máis detalle en que se van a traducir e, sobre todo, cando esas políticas de vivenda, porque o certo é que a realidade é apremiante para moitas persoas. Si vemos esa realidade e vemos os datos, o que nos indican os datos é que durante a pandemia o prezo de aluguer na nosa cidade subiu nun 5%, pasou de 500 euros a 530 euros só durante un ano. Estos son datos do Observatorio do IBUS. Si vemos tamén os datos das persoas que están nunha situación de rúa, segundo o informe de Benestar Social do pabillón de 2020, hai 65 persoas, eu había no 2020 nunha situación de rúa. Se nos imos tamén aos rexistros de demanda de vivenda que hai para a Xunta de Galicia, atopámonos con que hai 2.217 persoas que están solicitando vivenda. Se nos imos tamén a facer unha avaliación de canto subiron os prezos do aluguer na nosa cidade, pois podemos ver que dende o 2007 até o 2019 subiron aproximadamente nun 17%. Non está claro que hai un problema, que é unha realidade complexa, pero que é unha realidade que hai que abordar. E neste sentido, sí que nos gustaría saber un pouco máis, pois eso, no concreto, no inmediato, cal é o plan do Goberno. O sea, que ten previsto facer? Falase de apertura dun novo local de baixa exixencia. Gustaríanos saber cando vai ter lugar a apertura deste local, non? Un pouco polo que puidemos ver dos informes que foron a Xunta de Goberno local, está pendiente de reforma. Non sabemos se hai un proxecto para reformar o antigo local de Padre Rubinos, pero sí que quereríamos ter un pouco máis de información ao respecto. Sobre estas medidas concretas, sí que queremos tamén ser críticas no que está incumprido por parte do Goberno local. É certo que no anterior Presco, este ano, estamos aínda á espera de poder contar con plan de rescate social. No anterior Presco iba un acordo de 150.000 euros para unha bolsa de alugueiro que non se chegou a executar. Gustaríanos saber que ten pensado o Goberno local facer con isto, se ten pensado tirar da iniciativa para poñelo en marcha ou non. É certo que tamén trouxemos aquí vía emenda a posibilidade de reforzar o programa Housing First e directamente foi vetado polo Goberno local. Con todo, creemos que hai que ter un plan, que son necesarias medidas concretas e inmediatas e agardamos coñecer que vai facer o Goberno.
Bueno, señora Cameán, pues yo, lógicamente, en el análisis de la subida de los precios del alquiler en la ciudad es innegable, están ahí los datos. Un 32% en el mandato anterior. La pregunta sería qué capacidad tuvo el Gobierno de Sullo Ferreiro de hacer algo con esa subida de los precios de la vivienda en nuestra ciudad. Pero como no quiero salirme tampoco de las cuestiones que usted ha planteado y el tiempo es limitado, sí que permítame que vaya respondiendo una a una a esas cuestiones. El convenio con Padre Rubino se firma esta semana y, lógicamente, el proyecto de reforma se está realizando en estos momentos y, bueno, después de la tramitación administrativa necesaria se pondrá en marcha. Desde luego, para nosotros es prioritario. Era una cuestión que se negoció desde el primer momento de la llegada a la concejalía, sabiendo que era absolutamente necesario ir hacia un centro de baja exigencia que en esta ocasión sí cumpliera con todos los requisitos de seguridad, de salubridad y con todos los requisitos legales al respecto después del cierre necesario que tuvimos que hacer del centro de baja exigencia que abrieron ustedes sin cumplir, bueno, pues con la normativa al respecto. Habla usted de Housing First. Y de Housing First hablan constantemente como un mantra, porque es un programa efectivamente maravilloso en cuanto a su filosofía y en cuanto a los objetivos que persigue, y en algunas ocasiones también en cuanto al cumplimiento de esos objetivos, pero no dicen ustedes que están pidiendo la ampliación de un convenio cuando los datos son los siguientes. En el año 2018 el convenio fue de 100.000 euros, siendo en los años posteriores, como ustedes sabrán, de 160.000 euros. En todas y cada una de las anualidades hubo que hacer devoluciones por parte de la entidad. Sobre 30.000 euros de devolución. Por lo tanto, es difícil que se hable de ampliar un convenio a una entidad cuando bueno, esas cantidades están siendo devueltas por no ejecutadas. Después, efectivamente, usted habla del programa Housing First. Cuando nosotros llegamos al Gobierno municipal y cuando yo aterrizo en la Concejalía de Servicios Sociales, de las 10 viviendas que componen ese programa, 4 estaban vacías en aquel momento. Se llenaron enseguida porque había lista de personas que, previo informe técnico, pudieran acceder a esas viviendas. Pero lo cierto es que ese censo del que usted habla, que no son exactamente 60, sabe perfectamente, al haber sido concejala de Servicios Sociales, que esos censos de persona en calle son tremendamente fluctuantes, pero ya existían en enero del 2019, en febrero del 2019, en marzo del 2019, y tenían ustedes cuatro viviendas vacías por las que ya se estaba pagando las mensualidades del alquiler. Se ha hecho una política importante de apoyo a las personas que mayores dificultades tienen a la hora de acceder a vivienda, no solamente para los perfiles de trabajo de los servicios sociales que puedan ser perfiles de mayor exclusión, como Conservera Celta. Recuerdo, por cierto, que ustedes se abstuvieron en el último Consejo de Musa en el que se incorporaron 2 viviendas, alegando que pretendíamos mandar personas, habitantes de Conservera, a otros municipios. Eso demuestra una de dos, o que se tiene un desconocimiento profundo de lo que ha sido su área en la etapa anterior, o que se habla sin ningún tipo de criterio ni de rigor de carácter técnico. Por lo tanto, nuestro trabajo y nuestro compromiso es claro, y no solamente con este tipo de perfil, sino también con el trabajo que se está haciendo también en colaboración con la Xunta y con el IBUS para población que se pueda encontrar en una situación más normalizada. Moitas grazas. Segunda pregunta de María Atlántica, señor Martínez. Cando estima a alcaldesa que pode comezar a funcionar a Concellaría de Cultura tras 2 anos perdidos? Señor Martínez, a Concellaría de Cultura leva funcionando dende o comezo deste mandato e vai a seguir funcionando. Cada día millor, e se conta coa súa cooperación e cos demais grupos, pois mellor aínda. Esa última parte é indiscutiblemente certa. A primeira non. Como non somos todos iguais, gustaríame comezar facendo algo que a alcaldesa non fixo públicamente, que agradecer
a Rómulo Sanjurjo os servizos prestados a este Concello. Creo que houbo luces e sombras na súa etapa. Creo que o traballo foi insuficiente para levantar un ano desastroso nesa materia, que tivo pouco tempo para facelo e que, desde logo, as condicións nas que tivo que facelo eran imposibles, e a responsable desas condicións é indiscutiblemente vostede, señora Rei. Como non somos todos iguais, tamén querería dicir que vou omitir os detalles máis escabrosos da saída de Rómulo Sanjurjo deste Concello. Que os vai a omitir non quere decir que os descoñezamos. De feito, coñeceos todo o mundo, e iso eu creo que debería preocupar ao Goberno municipal, porque sempre con carácter xeral, pero tamén, especialmente neste contexto, creo que as institucións deben dar confianza, seguridade e solucións, non dar que falar. O balance destes 2 anos en cultura, en fin, un concelleiro que durou 15 meses, un director de área que durou 5 meses, 2 xefaturas de servizo, 3 asesores distintos, 2 reestruturacións do INCE. Non sei se é preciso dicir máis. Por suposto, non hai nin proxectos novos, nin sequera a continuidade necesaria nalgúns dos que xa estaban postos en marcha. Que non tiña proxecto para a cultura xa o sabíamos, señora Rei, xa o sabíamos. Pero, o mínimo é que non o rompa todo, ou polo menos que non o rompa todo cada 6 meses. Está dito aquí de maneira repetida, e ademais neso hai un consenso bastante amplo entre as forzas da oposición, en que a cultura, que é en por sí un sector vulnerable, necesita un coidado especial, porque dende o primeiro momento da irrupción da pandemia foi un dos máis afectados. As razóns, non vou entrar nesas razóns, temos falado delas moitas veces. Levamos demandando moito tempo unha aposta especial polo rescate dese sector, e o que nos ven de volta é todo o contrario, este culebrón permanente do que non acaba de saír o Goberno municipal. Creo que isto necesita un cambio de rumbo, tome as decisións que teña que tomar, por máis drásticas que estas teñan que ser, pero a cultura non merece seguir nesta situación. Póñanse a traballar e fáganos, se é posible, coa oposición, que non merecen e que leva 2 anos tendendo a man e facendo propostas para levantar un proxecto cultural merecente de tal nome, e fágano confiando, escoitando e traballando man a man cos traballadores e as traballadoras da cultura, que son quen mellor coñece o seu traballo e que tamén, en circunstancias moi difíciles, levan 2 anos demostrando lealdade, capacidade de traballo, de proposta e ganas de traballar. Dicía antes o seu portavoz, señora Rei, que a cultura era un nicho. Eu creo que a cultura non é un nicho, por favor. Eu creo que a cultura non é un nicho, pero, por favor, non a convirtan vostedes nun nicho. Gracias, señor Martínez. Quedome coa parte máis construtiva, que é a na que manifesta que están dispostos a botar unha man, dicíndolle que proxecto cultural non só hai, sino que está encabezado en primeira persona pola nosa alcaldesa. Vostedes poden, digamos, quitarlle punta a un cambio de directivos, a un cambio laboral interno, e intentar que teña máis ou menos trascendencia pública. En calquera caso, creo que estamos a falar de asuntos moi puntuais. Creo que cando a preocupación dos grupos da oposición nunha labor que eu entendo que é lóxica de fiscalización se centra en meros cambios de carácter laboral, pois quere decir que as grandes líneas non están afectadas. É dicir, eu non vin na súa intervención, por certo, na súa, nin do grupo que o precedeu, ningunha formulación, ningunha proposta de fondo que lle fixese unha emenda á totalidade á liña que se está a seguir no ámbito da cultura.
Si a houvese, podría haber un contraste de pareceres, podríamos estar de acordo en todo, en parte ou en nada. Pero o que vexo é que se limitan a falar dunha cuestión concreta nun ámbito laboral. O respeto, pero en calquera caso creo que amosa que non hai un problema de fondo. Creo que hai unhas liñas trazadas, creo que é evidente que todos somos conscientes, ademais, que o 2020 e o 2021 son anos fastidiados, onde houve especial interés en apoiar a cultura, un sector cultural que se veu reforzado con medidas que se tomaron desde este Concello e que, ademais, foron medidas pensadas para que o conxunto da poboación poidera facer uso de recursos culturais. Quero recordarlle que por primeira vez nesta cidade se dispuso dun bono cultura que non houbera con anterioridade. Non digo que vostedes tuveran que pensar en que houbese un bono cultura, non houve unha pandemia, pero con pandemia ou sin ela, todos vostedes que tiveron responsabilidades, e algúns con moito ascendente, non se lles ocorreu formulalo. E resulta que este goberno, que dicen que comete moitos errores no eido da cultura, bueno, non só pensou na cultura, no sector cultural, sino que pensou no conxunto da poboación con un bono cultura que eu creo que ten funcionado ben. Por poñer un exemplo, señor Martínez, creo que cando non se enmenda a totalidade nin parcialmente as líneas políticas estratégicas de cultura deste goberno, se está recoñecendo implícitamente que non se está facendo nada mal, é dicir, se está facendo bastante ben. Cando se centran en un mero cambio de un directivo, bueno, lógicamente, como non se lle vai a agradecer? Só faltaría. Este goberno agradece sempre a todos os empregados públicos e a aqueles que non o son e que son altos directivos e que tamén colaboran nas tarefas de goberno, todas as tarefas de colaboración. Todos traballamos pola cidade con maior ou menor fortuna, pero en calquera caso, por suposto, é dicir, aquí non hai que racanearlle méritos a ninguén. Aquí o que hai é que ser capaces de ser construtivo. E eu, insisto, quédome coa súa posición, que eu creo que é unha posición onde formula as críticas que considera, pero tamén se valora que poidan estar dispostos a botar unha man. E eu creo que eso é positivo. Moitas grazas. Última pregunta da Marea Atlántica, señora García. Cre a alcaldesa que é urxente poñer en marcha un novo presco? Boa tarde, señora García. Pois o Goberno leva meses traballando nun novo presco, como vostede sabe, e considera que é positivo que teñamos un novo plan de reactivación económica e social na Coruña. Me alegro moito, ademais, que todos teñamos interiorizado que o presco foi unha boa iniciativa cando ningunha outra administración puxo en marcha unha iniciativa destas características, e creo que sería vivir un pouco fora da realidade recoñecer que outras administracións si teñen comenzado a dar pasos, o cal hai que saludar positivamente. Desde logo, non sendo suficiente, pois axuda a que as urxencias non sexan da mesma natureza. Que é importante que aprobemos un presco? Sen dúbida ninguna, pero de forma realista, creo que non é o mesmo a situación do ano 2021 que a do 2020. Non porque non sexa difícil a situación que temos hoxe, sino porque teñen mudado algunhas cousas. Hai administracións que se están mollando e están poñendo recursos sobre a mesa. Por lo tanto, si me gustaría contestarlle cos matices que moitas veces enriquecen, e eu creo que deben de enriquecer as contestacións, compartindo a necesidade de que haxa un presco e agardando, ademais, que sexa posible acordalo entre todos e todas, non? Bueno, a verdade é que lle convido a pisar rúa e a pisar realmente os establecementos dos sectores máis afectados por esta crise, porque, dende logo, non me transmiten esa sensación de calma nin de seguridade que vostede quere aquí trasladar a este pleno. Nos, de feito, empezamos a estar preocupados por se pasa algo. Por se lles pasa algo a vostedes ou se pasa algo neste goberno, porque a verdade é que estamos xa ben entrados en maio
E é unha circunstancia sen precedentes o que está pasando neste Concello. Non temos orzamentos municipais porque o Goberno se negou a presentar un proxecto de orzamentos, non temos unhas medidas de reactivación económica, non temos un plan de rescate social e aí está a pachorra. Ou seja, a verdade é que a min eu me quedo sorprendida. Inés Rei anunciou xa en decembro un novo Presco, pero despois en xaneiro tamén, en febreiro tamén, en marzo tamén, estamos en maio. E se realmente un dos problemas que houve no Presco do ano pasado foi a tardanza na tramitación das medidas, este ano temos que xa anticipar que imos polo mesmo camiño. O que nos faltaba, señor Laje, e retomo declaracións da súa resposta ao voceiro do BNG, é que nos bote a culpa a oposición. O sea, era o que nos faltaba. Cando o Goberno municipal unilateralmente decidiu non ter orzamentos, cando o Goberno municipal sabe que sempre puido contar aquí coa oposición que tivo un comportamento exemplar aprobando medidas de loita contra a crise, poñendo propostas en riba da mesa, poñendo ideas, desenvolvéndoas, desarrollándoas, e resulta que agora a culpa da inacción absoluta deste Goberno ben entrado maio sigue sendo da oposición. Menos mal que os fondos de publicidade e propaganda dos que falábamos antes, aqueles que vostedes querían protexer e por eso inadmitiron as emendas dos convenios, pois surten o seu efecto. Se realmente se houbera outro goberno sentado aquí doutra cor política, estaríamos enchendo todos os días portadas e páxinas coa parálise e a inacción deste goberno. A cambio, temos todos os días publireportaxes sobre a volta do esplendor a Coruña, pero o esplendor deste goberno é que entrados en maio non temos orzamentos municipais, non temos plan de reactivación, non temos plan de rescate social, non están tramitados os convenios e non temos medidas para abordar unha crise que sí está afectando e moito a moitos fogares e a moitos negocios. A Marea Atlántica presentou as súas propostas xa dentro da Comisión de Facenda que se refiren a que o Presco ten que ser moito máis ambicioso. Se o ano pasado foron 13,5 millóns de euros e non chegaron, o sea, as axudas que lle corresponderon aos negocios eran proporcionalmente ínfimas comparados cos cartéis que tiñan que colgar na porta de apoio ao Concello, pois a verdade é que este ano nos parece moi pouca ambición, moito retraso e estamos, como dicía, estamos preocupados por se está pasando algo. As medidas da Marea Atlántica propostas teñen que ver con axudas á inserción laboral dos sectores que poden asumir contratacións de persoas, axudas directas aos sectores máis danados pola crise, por suposto, hostalería, comercio e cultura, como viñamos falando. Ten que ver tamén coa garantía e os dereitos sociais, a mellora da renda social municipal, das axudas de emerxencia e medidas para capear a fenda digital que está obstaculizando que moitas persoas podan acceder aos recursos públicos, medidas importantes para reforzar o dereito á vivenda e, sobre todo, os cuidados ás persoas. No mundo histórico de Inés Rei, o Goberno municipal se dedica a desbloquear cousas. Desbloquear cousas que de momento son visións ou espellismos. De momento non temos un chuac, de momento non temos un intermodal, de momento non temos un centro de saúde en Santa Lucía. Nos encantará velo, encantarános velo. De momento non os temos. O que si vemos é un goberno bloqueado. Un goberno bloqueado cando máis se precisa. E eu convídolles a deixar de botar balóns fora e de deixar de botarlle as culpas á oposición e poñerse a traballar nun novo Presco e no que haga falta para que esta administración cumpra a súa función. Moitas gracias. Gracias, señora alcaldesa. Señora García, decía antes o seu compañeiro, o señor Martínez, que me quero quedar ca parte positiva. O Goberno non responsabiliza a oposición. O Goberno quere contar coa oposición. Creo que se pode entender, se se quere entender, por razóns evidentes. Vostedes repiten permanentemente que non hai un orzamento, que non trouxemos un orzamento, como se o feito de presentar un orzamento supuxera de que o foran a votar. Claro. Teñen que calar, por favor. Cando estea xa... Hai que volver a explicar isto. Teñen que calar. Se lles fai gracia, pois rían en silencio. Bueno,
que creo que non dixen nada tal, por decir, non trouxeron un orzamento, vexo que teñen moitas ganas de votalo, pero, a ver, nos mundos reais, non no realismo máxico, pois isto é un pouco máis complicado. Co cal, bueno, lóxicamente, faremos un intento de que sexa posible acordar todo e máis o que calquera grupo que teña a idea de cooperar e de chegar a acordos, pois este disposto. En calquera caso, creo que a situación do ano 20 non ten nada que ver ca do 21. A do ano 21, é dicir, non podemos negar que a Xunta puso en marcha algunhas medidas. Copiou os nosos bonos frescos, sin ir máis lonxe, para axudar a incentivar as compras no pequeno comercio. Chega co que está a facer a Xunta? Non. Mais, por fin asumen as súas competencias. É algo mellor que nada. Eso quere decir que nós non podemos e non debemos de facer algo? Sí. Que se anunciou a disposición a que haxa un novo Presco. Estamos en disposición de acordalo? Sí. Creemos que se debe facer entre todos? Sí. Vamos a facer o posible porque sexa así? Por suposto. E, señora García, o novo CHOAC, este goberno fixo o que pedía a maior parte da poboación, que era firmar un convenio e desbloquear unha situación que levaba bloqueada moito tempo. Que a estación intermodal, 3/4 do mesmo. Co de Santa Lucía, que llevou a contar? Está aquí o señor Deus, que eu o vía antes nos periódicos clamando contra o goberno anterior porque non se desbloqueaba. Pois algo parece que se desbloqueou. Un tren a Langosteira, que claro, vostedes decían que a señora alcaldesa que non tiña peso, que non falaba con ministros, non só falou con ministros, sino que desbloqueou xunto co presidente da Xunta unha infraestructura que levaba moito tempo pendente, 17 anos. Portanto, bueno, creo que estamos no camiño correcto e, desde logo, creo que é moito máis positivo recoñecer aquilo que se está facendo, sabendo que non sempre se fai todo, señora García, porque despois de nós virán outros e habrá moitas cousas que aínda queden por facer. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas. Turno para o Partido Popular. Primeira pregunta. Señor Varela. Gracias, señora alcaldesa, y buenas tardes. ¿Por qué la Concejalía de Educación no se ha reunido con los representantes de las familias de los centros concertados de la ciudad? Gracias, señora alcaldesa. Buenas tardes. La Concejalía de Educación siempre está dispuesta a recibir y a escuchar a la Federación de NAIs e PAIs de alumnos dos colexios concertados e privados da Coruña. Señor Celemín, celebro oír que 2 años después de su toma de posesión como concejal de Educación, una pregunta oral del Partido Popular le hace cambiar de opinión, porque el otro día se puso en contacto con el presidente de la Federación de la FAPA, de la Federación de AMPAs de la Concertada, y parece ser que se ha vuelto a poner en contacto diciendo que la próxima semana va a tener la reunión. Es bueno saber que por fin ha rectificado. Hagamos memoria. El 6 de septiembre del 2019, la FAPA envía una carta a todos los partidos de esta corporación pidiendo una reunión. Son escuchados por la Marea Atlántica, son escuchados por Ciudadanos y por el Partido Popular. La Concejalía de Educación no hace honor a su nombre y ni siquiera contesta esa carta. En el Consejo Escolar Municipal del 17 de diciembre del 19 se les promete que la reunión será después de Navidad. Pasa la Navidad, llega el confinamiento y durante el mismo ni siquiera hay un tiempo para un encuentro telemático. Y el 5 de noviembre de 2020, 14 meses después de la primera carta, la FAPA por fin tiene quien la escriba. Responden desde la Concejalía que quieren tener una reunión, pero sin concretar ni fecha ni lugar. En definitiva, una simple declaración de intenciones que queda más en evidencia 6 días después, cuando la Concejalía de Bienestar convoca a la comunidad educativa de la red pública y concertada a una reunión presencial para presentar en el Ayuntamiento el programa Brecha Digital. ¿Qué costaba reunirse con ellos finalizada esta reunión? Decía Ian Fleming, el famoso espía británico, que 1 vez es casualidad, 2 coincidencia, 3 el enemigo. Señor Celemín, nos conocemos profesionalmente desde hace años y sé que usted no es el enemigo de nadie ni de nada. Pero si yo no le conociera y estuviera en la piel de una familia de la FAPA, me sobrarían razones para creer que usted durante 2 años nos ha estado haciendo la cobra. Y más en un contexto en que la nueva ley educativa, la LOMLOE, pretende asignar un papel subsidiario a la enseñanza concertada respecto a la pública.
El derecho de los padres a elegir un centro educativo no es una emanación estricta de la libertad de enseñanza reconocida en el artículo 27 de la Constitución. Palabras de la ministra de Educación en el Congreso de Escuelas Católicas, 14 de noviembre del 19. Esta declaración supone un volantazo que hace derrapar a las anteriores leyes educativas socialistas, por descontado a las leyes educativas del Partido Popular, y contradice al Tribunal Constitucional en la sentencia 74 del 2018, que concluyó que la libertad de enseñanza del artículo 27 reconoce la potestad de padres a elegir el centro educativo de sus hijos, sea público o privado, con estatus de igualdad y no de subsidiariedad. Ahora imagínese lo que estas familias pueden pensar de su comportamiento evasivo hasta la fecha. Y estos no son tiempos para amagar, son tiempos para escuchar más que nunca, porque ahora que empezamos a ver el final de la pesadilla, afloran las otras dos pandemias colaterales, por un lado la emocional y por otro la económica. Porque este virus ha cambiado profundamente el escenario y detrás del alumnado de la concertada hay madres y padres inmersos en una gran diversidad de situaciones económicas y familiares que es necesario conocer, reconocer y apoyar. Hablamos de más de 14.000 familias con hijos escolarizados de infantil a bachillerato en los 18 centros concertados que tenemos. Hablamos de que este alumnado representa el 50% del alumnado coruñés y hablamos de que a día de hoy la Concejalía de Educación no se ha sentado a escuchar a la mitad de la comunidad educativa de esta ciudad. La FAPA prioritariamente solicita una línea de ayudas bien directas a las familias que lo necesiten para que sus hijos puedan participar en las actividades extraescolares o bien ingresando esta ayuda a cada una de las AMPAs que organicen la misma. Estoy convencido, señor Celemín, que usted, que es un buen profesional de educación, con usted lo van a conseguir porque es de elemental justicia concedérselo. Muchas gracias. Señor Varela, parece que viene usted trabajando en lo privado. Mire usted, tengo reuniones periódicas con el jefe territorial de educación, que es del Partido Popular, con los directores y directoras de los centros educativos, con la Federación de Centros Públicos, con el Consejo Social de la Universidad, con el Consejo Escolar Local, con las AMPAs de los centros escolares, con la Asociación Internacional de las Ciudades Educadoras, con la Inspección Educativa, y no con la asociación que preside el señor Louro. ¿No le parece algo extraño? En el historial de la concejalía se le ha convocado al señor Louro en 4 ocasiones a lo largo de estos 2 años con diversos temas, en el Consejo Escolar, en la brecha digital e incluso con una reunión con la alcaldía. Se le ha invitado a los distintos actos organizados por la concejalía, hasta se le felicita en Navidad. Mire usted. No existe ni un correo, ni uno solo, solicitando una entrevista por escrito. También es cierto que las dos partes siempre han manifestado verbalmente la voluntad de reunirse. Aún así, yo esta semana le he llamado, he tomado la iniciativa y hemos fijado una reunión para la próxima semana despejando cualquier tipo de ayuda o malentendido, porque estoy encantado de recibirle a él y a su junta directiva. Pero aún sigo esperando, como tantas veces, una respuesta. Tienen un convenio nominativo que en 2 años lo han rechazado siempre. Por otra parte, los colegios concertados nos interesan. Nos preocupamos por ellos y por su comunidad educativa porque forman parte de esta ciudad. Así lo manifestó la alcaldesa Inés Rey en la reunión que tuvo con los directores y directoras de los colegios concertados y en la que estaba el señor Louro. Le pondré algunos ejemplos. Les ofertamos actividades complementarias y extraescolares. En la pandemia atendimos la desinfección de las aulas. La Concejalía de Bienestar Social está en permanente comunicación con los centros y resolviendo problemáticas de las familias día a día, a veces muy complicadas. Se apoya las entradas y salidas con la policía local allí donde se necesita. Existen ayudas de diversa índole como las becas de comedor. Atendemos demandas de accesibilidad por la Concejalía de Urbanismo, como demostró en la última visita de la alcaldesa del señor Villoslada de Inés Rey a las Calasancias. Tenemos visitas en jesuitinas, Grande Obra, Esclava o los dominicos. Ponemos a disposición nuestros recintos para que puedan realizar sus actividades bien en el Ágora, en los museos científicos o allí donde los solicitan. Participan en las becas al extranjero.
Por tanto, la implicación en la escuela concertada no tiene duda ninguna por parte de este Gobierno socialista, sin olvidar que somos grandes defensores de la escuela pública. No se emocionen. Y estará conmigo, señor Varela, que existen otros temas de mayor calado en educación que no tratar esta cuestión de la pregunta en un pleno cuando se resuelve en el despacho, como ya se ha resuelto. Quédese con esta idea. Estamos comprometidos con la educación de nuestros educandos de esta ciudad y con sus comunidades educativas. No le quepa duda, ya sea escuela pública como concertada. Y también le digo que si el señor presidente no busca el día y no busca la hora, es muy difícil reunirse con él. Muchas gracias. Moitas grazas. Seguinte pregunta do Partido Popular, señor Deus. Gracias, señora alcaldesa. ¿Qué alternativas tiene previsto adoptar el Gobierno municipal para compensar a los vecinos la gran cantidad de plazas de aparcamiento que está eliminando en la mayoría de los barrios? Sí, señor Deus, teño que negarlle a maior, porque non é correcto manifestar literalmente que se están a eliminar gran cantidad de plazas de aparcamento na maioría dos barrios da cidade. Por lo tanto, realmente a pregunta non é correcta. ¿Pero qué quieren? ¿Que guardemos el coche en el salón de casa? Hay días que perdería menos tiempo en ir a Lugo que lo que me lleva a aparcar en Pescadería. Señor Villoslada, han logrado poner a todos de acuerdo en los barrios. La gestión del modelo de movilidad es un auténtico desastre. Y al parecer, por su respuesta, va a hacer buena la canción de Sabina. Lo niego todo, incluso la verdad. Visitamos barrios, hablamos con la gente y el sentimiento es común. Pescadería, Ensanche, Mayos, Falperra, Agra, Lavañou, Ventorrillo, Os Castros. Hasta Palavea pide más aparcamiento. Y ello a pesar de que la pandemia ha cambiado nuestros hábitos, ha disminuido la entrada de vehículos y también el uso del transporte público. No pueden aprovechar este momento para tomar decisiones que generen más problemas a los ciudadanos. El problema principal es que están imponiendo medidas sin proponer alternativas reales para paliar los efectos adversos. Es cierto que la movilidad se ha convertido en un reto importante para las ciudades. Se plantean medidas para reducir las emisiones y fomentar el uso del transporte público y ganar espacios para el peatón. Pero estas medidas han de ser paulatinas y no pueden provocar rechazo en los ciudadanos por la forma en que se toman. Más de un 30% del tráfico de una ciudad se genera por coches en busca de aparcamiento. Ello provoca estrés en las personas y aumento de la contaminación, justo lo que se trata de evitar. Y, por supuesto, las medidas han de tomarse pensando en la ciudad en la que vivimos. La nuestra tiene unas características determinantes. Pequeña en superficie, con una alta densidad de población en el centro y con una forma única. Por eso, extrapolar medidas sin adaptarlas a la ciudad es un error. Si los residentes alertan de lo que estamos soportando, el comercio también ha sido claro en trasladar sus preocupaciones. Todos coinciden. La situación se ha complicado porque no se toman previamente soluciones alternativas. Y lo que es peor, no hablan con la gente. No quieren escuchar lo que les dicen. Sin consenso, las decisiones en movilidad son inútiles. Pero me gustaría trasladar en cifras lo que está provocando en la ciudad. Lo que han hecho en Pescadería y en Ensanche demuestra que saben sumar, señora alcaldesa. Si en un sector había 41 plazas y en el otro 328, ahora hay 369. El truco está en que esta operación aritmética hay que completarla diciendo que van a suprimir 115 plazas con las reformas de San Andrés y San Agustín. En la calle Compostela nos hemos quedado sin 24 plazas, otras 25 en Pardo Bazán y se suprimirán 300 en Pintor, Joaquín Baramonde, Plaza de Lugo, calle Ferrol y el carril bus de Juan Flórez y calle Betanzos. En la Falperra han suprimido 27 en las actuaciones de Alfonso VII y Costa da Unión. En Os Mayos se han suprimido plazas, en Padres Rubinos también las de Ramón Cabanillas y 12 en Mariscal Pardo de Cela. En Cuatro Caminos se han suprimido 75 plazas en Alcalde de Marchesi, Primavera y Puga y Parga y está prevista bajo el viaducto de Alfonso Molina suprimir otras 30. En Lavañou, las calles Cultura y Pintor Llorens pierden 27 plazas. En Os Castros se han suprimido 18 en Monte das Moas y se van a perder con la actuación de Rafael Várez. ¿Qué alternativas han ofrecido a los vecinos y comerciantes? He nombrado en esta relación y aún faltan 670 plazas, ni más ni menos que ha perdido la ciudad. Empiecen ofreciendo alternativas, como hacen en otras ciudades. Eso es lo difícil.
Ustedes han elegido el camino fácil, ensanchar aceras y plantar árboles, pero eso no es lo único que hay que hacer. Lo que da más trabajo es ofrecer un verdadero plan de actuación a los vecinos y comerciantes, no anuncios de prensa. Ya se los advertimos hace tiempo. Este no es el camino y, a la vista de su respuesta, negarlo todo tampoco es el camino. Muchas gracias. Señor Deus, vaya distopía que nos dibuxa da cidade. En fin, sabía que eran conservadores, pero tanto é difícil de entender, sabendo as necesidades que temos nas cidades, e nesta cidade tamén, por moitas peculiaridades que teña. Non sei se... Eu supoño que sí, o que pasa é que hai que facer discursos catastrofistas en este e en outros un par de temas máis, non? Pero pouco aprenderon das necesidades de espacio público desta pandemia. Pouco ou realmente nada, pero insisto, eu creo que é unha cuestión puramente retórica, pero que non é a que defenden. Miren, saben vostedes en materia de mobilidade o único que fixeron ben? Un documento como é o PEMUS, que haberá que revisar, evidentemente, no que se pode ler claramente que nos casos onde a acera se resulte demasiado estreita, deberá reordenarse a sección do viario, reducindo o espacio destinado ao estacionamento de vehículos para poder ampliar as aceras. Quero dicir que vostedes mesmos son conscientes a hora de establecer un PEMUS, un plan de mobilidade urbana sostible, da necesidade de mellorar a accesibilidade da cidade, necesidades que son acuciantes na situación actual de pandemia e necesidades que fan que a xente sexa consciente dunha mellor calidade urbana na nosa cidade. Fai un relato que, como lle dicía, non é máis que terxiversado porque podemos facer unha relación de como, aínda que non lle gusten os números, fíxose a fusión das zonas hora de ensanche e de peixería, sí, onde antes a peixería tiña 41, ten un total de 369, lles guste ou non. Cando se vai reordenar ou reurbanizar o entorno de San Agustín, vanse habilitar prazas verdes de residentes que hoxe por hoxe non existen. Cando en Compostela compensamos verdes en Picabia. En Pintor Bamonde vanse compensar plazas verdes no ámbito. En Alcán de Marchesi fíxose en Avenida de Oza ou para Puega e Parga en Castro Chané. En Alfonso VII, pois en Pasadizo de Pernas ou en Médico Durán. Que relato nos fan? Que contas fan? As que lles interesa simplemente para demoler un proxecto de mobilidade bastante máis sostible, porque do que vai esta historia non é de buscar unha absoluta compensación de quito unha plaza, poño outra plaza, sino que estamos falando de mellora de espacio público, estamos falando de mellora do transporte público e estamos falando, sí, de prioridade dos residentes. En fin, supoño que seguirán con esta teima, nos estamos a traballar de forma progresiva nesa mellora do espacio público e temos que seguir traballando precisamente dentro desas claves do menor impacto posible no tráfico e tamén nas disponibilidades de aparcamento. Pero temos que pensar que por onde vai un bus van 50 vehículos menos, señor Deus. Iso que temos que facer. Estes eran os cambios eficaces da súa campaña electoral de 1.300 plazas de aparcamento no barrio das Flores. Esta era a campaña que tiveron para o mandato do señor Negreira. Onde están? Quero dicir que deixemos de especular con estas cuestións e fagamos políticas de verdad. Fagamos políticas de verdad en tempos de pandemia, en tempos de maior necesidade de espacio público e de maior calidade urbana. E pensando, sí, nos residentes e pensando, sí, por suposto, no comercio. Mais nada e gracias. Moitas grazas. Terceira e última pregunta do Partido Popular, señor Coira. Muchas gracias. ¿Qué balance hace Inarrey de su gestión del área de cultura desde que le retiró la delegación a Jesús Celemín? Gracias, señora alcaldesa. La verdad, señor Coira, vostede non ten culpa ninguna e, ademais, só faltaría que o pagara con vostede, pero permítame que lle diga que podían mancomunar as preguntas, porque é o que lle vou a contar agora. Voulle volver a repetir o mismo e a vostede non lle parecerá ben e vostede tamén necesita o seu minuto de gloria. Bueno, en fin, claro. A ver, o balance que se fai é positivo, señor Coira. Que balance vai a facer o goberno? Negativo? Un balance positivo. Millorable? Pois como a todo, sen dúbida, todo é millorable. Houve unha pandemia
marzo de 2020, estado de alarma, o día 9 pois parece que remata e levamos vivindo tempos difíciles. Xa fixen un relatorio, creo que bastante extenso, na resposta ao BNG, un recoñecemento de que toda boa disposición e colaboración por parte dos grupos pois sempre é ben recibida, e incluso aclarar que, bueno, que cando non se plantean líneas políticas alternativas, que vostede pode plantealas, porque vostede teóricamente é a alternativa. Supoño que non será só a crítica, poden centrarse no cambio dun jefe de departamento ou nun jefe de unidade ou nun directivo, pero vostede xa gobernou, ten experiencia e sabe que, sendo todo mellorable, pois o goberno está facendo un bo traballo. Ademais, creo que neste caso a alcaldesa puso ao frente da área de cultura e iso ten consecuencias moi positivas, señor Coira. Vamos a ver si a la tercera va la vencida, porque claro. El señor Celemín fue la primera persona en la que la señora alcaldesa delegó las responsabilidades de cultura en este mandato. El señor Celemín, en la primera crisis de gobierno que tiene este ayuntamiento, por llamarlo de alguna manera, redistribuye el área de cultura y la alcaldesa asume esa área de cultura. El señor Celemín, pues por suerte o por desgracia, o porque no lo dejaron, o por no sabemos por qué motivos, pues no fue capaz de desarrollar un proyecto cultural que usted dice que tiene, un plan cultural que usted dice que tiene, que lo tendrán en un cajón, porque ninguno de los miembros de este ayuntamiento lo conocen y el sector lo desconoce totalmente, porque el sector vive con mucha preocupación la situación cultural que vive esta ciudad. Está en la situación más dramática de la historia, el sector cultural probablemente. Nunca pensaron estar en una situación tan dramática como están, y el ayuntamiento, que debía ser apoyo y refugio de muchas personas que desarrollan su actividad porque el ayuntamiento las contrata en la ciudad, porque los coruñeses queremos tener cultura, pues no está respondiendo. Con un fresco cutre, que usted sabe que es cutre, aunque se le hincha el pecho, un fresco cutre para la cultura, como cutre y corto para muchos otros sectores, y que llevamos reiteradamente demandándole. Entonces usted dice que lo han hecho muy bien. Pues yo no sé si lo han hecho muy bien, pero desde luego el señor Celemín dura 1 año y 3 meses, creo, 1 año y medio, poco más. El señor, la persona que sustituye en la dirección o que busca la alcaldesa para la dirección de cultura, la alcaldesa tarda 3 meses en encontrar un sustituto, no le valía ningún funcionario de la casa ni de ninguna otra administración, ni le valía la que 8 meses después se puso ahora, encontrar a una persona en el sector cultural, conocida, reconocida en esta ciudad, que aguantó 5 meses. Aguantó 5 meses. ¿Qué pasa en el área de cultura? Pues ustedes lo sabrán, pero este señor, con muy buena voluntad, vino a liderar un proyecto cultural para esta ciudad y no le han dejado. No le han dejado. Unas semanas antes de irse, cambió de jefa de servicio, para después irse. No tiene ningún sentido. ¿Qué pasa ahí que no puede uno desarrollar un proyecto cultural para la ciudad? Algo está pasando. Por eso estamos preocupados. En el INCE, pues en el INCE primero lo llevaba uno, después el otro, después el otro. Después el jefe de gabinete de la alcaldía se incorporó también al Consejo Rector del INCE. ¿Qué pasa ahí? Problemas. Hay un montón de problemas. Hemos hablado de cultura este año en casi todos los plenos reiteradamente y hemos conseguido cosas muy positivas apoyando unánimemente. Todos los grupos de la oposición hemos tendido la mano y hemos llegado a muchos acuerdos de muchas cosas que son papel mojado, que no han hecho absolutamente nada. Ustedes tienen problemas con la Fundación Luis Soane, 800.000 euros para poner el edificio en condiciones de proteger la obra de Soane que está ahí. No son capaces, firman un acuerdo con la Marea, se comprometen a hacer eso. No hay ni los 800 euros, ni van el plan de inversiones, ni se le ve ni se le espera. Tienen problemas con la banda municipal, vienen a la comisión, explican su problema. Siguen igual, tienen problemas con la Sinfónica, tienen problemas con las fiestas, con el INCE, con el Noroeste, etcétera, etcétera.
Traemos aquí mociones, preguntas, todos los grupos. Llegamos a acuerdos por unanimidad, mano tendida. Nunca la cultura tuvo tan apoyo tan unánime en este ayuntamiento. Hemos aprobado una declaración institucional. Algo pasa cuando una persona apasionada por la cultura dura 5 meses en un cargo. Algo pasa. ¿Cómo que no pasa nada? ¿Cómo que no nos tenemos que preocupar y que todo va bien? No va bien, porque no se están haciendo las cosas bien y porque no hay proyecto cultural. Y le garantizo que todos los grupos de la oposición y las personas, los concejales que directamente están involucrados en temas de cultura, hemos hablado entre nosotros de esto, estamos preocupados y hay que darle solución, porque la ciudad no puede seguir así, la ciudad no merece seguir así y el sector no merece que nosotros le fallemos en un momento como este. Nada más y muchas gracias. Gracias, señora alcaldesa. Señor Coira, é verdade que non hai 2 en 3. Vostede, pois, reincideu propostas alternativas, líneas políticas culturales diferentes ás que se están levando a cabo. Ninguna. Existen problemas, presentan muchas iniciativas. Pero, señor Coira, cal é a alternativa que teñen vostedes? Cal é a crítica? Vostede atrevese a decir que aquí ven alguén a liderar? Non, mire, vostede está equivocado. O mellor é que eu falo con moita claridade. Aquí quen lidera é a alcaldesa e os concelleiros de cada área. Aquí non ven ninguén a liderar nada. Aquí o que hai é funcionarios e directivos que responden ás líneas políticas que marca o goberno. Non se equivoque vostede. Non sei se con vostede veñen outros a liderar algo. Con este goberno e con esta alcaldesa, quen lidera o goberno é a alcaldesa. Digo, por si vostede está trabucado ou equivocado, que é parecido, pero non é o mismo. Se quere que yo explique, tamén lle explico as diferencias. Cal é a alternativa que ten vostede? Porque acaba de caer nunha contradición evidente. Unha contradición, pero de libro. Chegamos a acordos. Se chegamos a acordos é porque estamos de acordo na línea cultural a seguir. Ou vostedes chegan a acordos durante 2 anos se non estiveran de acordo nas líneas políticas que se poñen sobre a mesa. Ou é que chegaron a acordos con este goberno e cos outros grupos sin estar de acordo coa línea política e coa línea cultural que se seguía. A ver, ten que poñerse de acordo consigo mesmo. Ou hai unha línea política correcta e hai acordos cos grupos, ou a línea política non é correcta e vostede ten que decir cal é a outra alternativa. Se vostede o que ven aquí é a preocuparse do nombramento dun jefe de departamento ou dun jefe de servicio, pois a verdade, di bastante pouco de quen ten que ser a alternativa política, bueno, dentro do sistema de partidos clásico onde a dereita suele ser a alternativa á esquerda. Señor Coira, agradecer sempre que fai aportacións, e creo que é positivo, pero desde logo, no momento en que vostede recoñece que non teñen unha proposta alternativa, o que lle decía ao comezo, non hai 2 sin 3. E vostede, ou igual que fixeron outros grupos, veñen aquí a ver se rascan algo, pero non teñen alternativa. E cando un grupo camiño, o mellor é non despistalo. Eu creo que teñen que continuar por ese camiño. E permítame, señora alcaldesa, señor Coira, o señor Celemín é un magnífico concelleiro, foi un magnífico concelleiro de Cultura e un magnífico concelleiro de Educación. Non sei vostede que é o que busca, en calquera caso, non se equivoque. Aquí o que hai é un gran equipo e, pois, unha persona magnífica que lidera o equipo. Quen lidera un concello é a alcaldesa ou alcalde, neste caso, unha alcaldesa. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas. Rematan aquí as preguntas orais. Pasamos xa as preguntas de resposta escrita que serán respondidas antes do próximo pleno e pasamos aos rogos orais. 3 presentados pola concelleira dona Isabel Faraldo, 2 do BNG, 3 da Marea Atlántica e 6 do Partido Popular. Señora Faraldo, o seu turno. Graciña, señora alcaldesa. Bueno, efectivamente, a renuncia do director xeral de Cultura non deixou indiferente a ninguén. Eu tamén traigo
un rogo nese sentido, non? Bueno, primeiro, mandar ao señor don Rómulo Sanjurjo, a pesar do pouco tempo que coincidimos no percorrido común, pois sempre recibín moi boa acollida as poucas veces que tiven que chamar a súa porta. E, polo tanto, desde aquí envíolle unha aperta e, ademais, desexolle éxitos nos proxectos que emprenda. Dito isto, pois rogar que desde a Alcaldía se nos informe coa máxima celeridade posible como se vai a cometer o replantexamento que esta renuncia supón neste sector tan importante, vital e non sempre ben cuidado. E, ademais, propoñer que se valore crear unha concellería propia para beneficio e protección do sector da cultura. Traía hoxe tamén unha pregunta escrita sobre as galerías comerciais situadas entre a Rúa da Merced e a Avenida de Oza, e tamén traemos un rogo oral, non? Ese pasadizo presenta neste momento unha necesidade de limpeza profunda. Decía antes o concelleiro de Urbanismo que hai unha parte privada e unha parte pública, pois na parte que nos corresponda facelo e na parte que nos corresponda exixilo, pero existen enormes telarañas, o sea, xa non é unha cuestión de limpeza, xa é unha cuestión de mantemento. E, ademais, o aumento da iluminación para que as pequenas tendas que ali están pois estén mellor acondicionadas. E, por último, xa, o último rogo oral, pois na visita ao barrio dos Castros nos trasladaba a súa asociación veciñal pois o problema na travesía de José González Chas, no barrio de Oza e de Os Castros. Hai que acometer unha reforma moi pequena e, sin embargo, xeneraría grandes beneficios. Unha pequena rúa en moi mal estado, pois además das fendas no cemento e dun suelo totalmente irregular e con desniveis, está preto dun solar aberto en situación totalmente de abandono. Bueno, pois rogamos a reparación e mellora de dita travesía, así como a exigencia ao dono ou dona do solar da súa correcta limpeza. Graciñas. Moitas grazas, señora Faraldo. Unha puntualización, que supoño que será un error. Non hai director xeral de cultura nin doutra cousa. Neste Concello eu fago moitas cousas, pero nomear directores xerais todavía non. O mellor, algún día me toca, pero polo momento nomeo directores ou directoras de área. Era unha puntualización, nada máis, non ten maior relevancia. Agradezo ya e deixeme justificarme que probablemente sexa unha cuestión laboral do meu hospital levada por esa situación. Disculpas. Pois agardo que o director xeral de Cultura do seu hospital se atope ben. Polo BNG, os dous rogos orais. Adiante, señor Deus. Grazas. Rafael Várez Vázquez foi, ademais dun prestixioso abogado, un destacado activista político comprometido na loita contra a ditadura franquista e na defensa dos dereitos das persoas traballadoras. O seu compromiso levouno a ser procesado polos sucesos do 10 de marzo de 1972 en Ferrol, que se saldaron co asasinato dos traballadores da Bazán Amador Rei e Daniel Niebla, medio cento de traballadores feridos, 16 por feridas de bala, 160 traballadores despedidos, 60 encarcerados e 54 multados. Entre as persoas que resultaron encarceradas atopábase Rafael Várez, que pasou 9 meses no antigo cárcere provincial da Coruña. Ademais da súa implicación como movemento obreiro, nas eleccións municipais de 1979, Rafael Várez resultou eleito concelleiro na Coruña na lista do Partido Comunista de Galicia. Durante o primeiro mandato democrático do Concello da Coruña, Rafael Várez foi tenente de alcalde e responsável de urbanismo, promovendo o primeiro Plan Xeral de Ordenación Urbana. Polas razóns de banditas, o Grupo Municipal do BNG realiza o seguinte rogo: que no marco do proxecto de reurbanización e humanización da Rúa Rafael Várez Vázquez, actuación que se vai prolongar ao longo dos vindeiros meses, o Goberno Municipal honra a memoria de Rafael Várez pola súa contribución á loita polas liberdades e a defensa dos dereitos das persoas traballadoras, colocando na devandita rúa unha placa e un busto ou unha estatua na súa lembranza. Seguinte rogo: o Grupo Municipal do BNG sempre defendeu a potenciación dos mercados municipais como centros dinamizadores da vida comercial e social dos barrios.
Por iso defendemos a necesidade de acometer unha reforma integral do mercado de Santa Lucía que permitise compatibilizar nese espazo o mercado co futuro centro de saúde e incluso outros usos cívicos. Porén, é desexable levar a cabo estas actuacións dende o diálogo e procurando causar os mínimos prexuizos posíveis. Segundo as nosas informacións, a pasada semana funcionarios do Concello da Coruña informaron ás praceiras e praceiros do mercado de Santa Lucía que debían abandonar o edificio no prazo de 10 días alegando causas sanitarias, sen tempo material para que algúns deles poidan proceder ao traballo. Polas razóns devanditas, o Grupo Municipal do BNG realiza o seguinte rogo: que o Goberno local dé as indicacións necesarias para que o traslado dos postos do mercado de Santa Lucía se efectúe previo diálogo coas praceiras e praceiros e intentando causarlle o mínimo prexuizo, convindo con eles un período de tempo suficiente para que podan proceder ao traslado. Moitas grazas, señor Jorquera. Turno para a Marea Atlántica. Sí, moitas grazas. A identidade de xénero é un elemento central na identidade das persoas, en consecuencia, o seu recoñecemento por parte das administracións públicas é de vital importancia para garantir o pleno goce dos dereitos humanos, incluída tamén a protección contra a violencia, a tortura, o maltrato, o dereito á saúde, o dereito á educación, ao emprego, o acceso á seguridade social, así como o dereito á liberdade de expresión e tamén de asociación. A comunidade transxénero é moi diversa, inclúe a persoas transexuais preoperadas e tamén posoperadas, pero tamén a persoas que deciden non operarse ou que non teñen acceso a estas operacións. Poden identificarse como persoas transxénero, de muller a home, ou poden ser de home a muller e poden ou non terse, como dicía, sometido a intervención cirúrxica ou a terapia hormonal. Hai múltiple legislación internacional de dereitos humanos en relación coa orientación sexual e coa identidade de xénero. Hai uns determinados principios que se deben de ter en conta como estándares internacionais mínimos e que deben de ser unha guía para todos os gobernos e creemos que é necesario telos en conta. En data 18 de abril do ano en curso, a alcaldesa publicou nas súas redes sociais a seguinte mensaxe: creo que amparar el borrado de las mujeres en el lenguaje inclusivo no es feminismo. Y creo que instalarnos en la dicotomía de que el feminismo que no se rige por la ortodoxia que marcan algunas no es feminismo y es discriminatorio y falso. Asimismo, a alcaldesa tamén manifestou nas redes: las personas gestantes somos mujeres. E tamén manifestou a que viene este neolenguaje e tamén chegou a sinalar, amosando un claro descoñecemento nesta materia, que hai homes xestantes, preguntaba isto de verdade. A data 20 de abril atopámonos con un comunicado de distintas entidades, neste caso de Amizando e de Avante LGTBI, que emiten un comunicado pedindo que a alcaldesa retire estas verbas. Pois ben, por todo isto, rogamos que a alcaldesa se disculpe públicamente coa comunidade transxénero por estas desafortunadas palabras e que proceda a dar cumprimento á legislación internacional de dereitos humanos. Moitas grazas. Sí, o pasado 29 de abril soubemos a través da prensa que a Mobile Week, evento celebrado na Coruña con grande éxito de público dende o 2018, escollía como sede a cidade de Ourense. Descoñecemos cales son as causas reais desta considerable perda para a nosa cidade, pois ninguén dende o Concello da Coruña tivo a ben explicarnos o acontecido. Un feito que se suma a outros que dan testemunha do desleixo e da incompetencia dun goberno que suma en moitas áreas como a de cultura, deportes, emprego, turismo ou participación unha folla de servizos prácticamente en branco. É imprescindible que a Coruña trate de recuperar parte do prestixio como sede de eventos que este goberno está a estragar, polo que lle rogamos ao goberno municipal que recupere a celebración da Mobile Week para o ano que ven na Coruña. E o último rogo da Marea Atlántica ten que ver coa regulación do teletraballo. O 16 de outubro de 2020 aprobouse a Instrucción 1/2020 para regular o traballo do persoal municipal no marco da crise sanitaria ocasionada pola COVID-19. Esta instrucción xa recollía o compromiso de poñer en marcha un novo marco normativo xeral de regulación do teletraballo no Concello.
Na liña do establecido no Real Decreto 29/2020, do 29 de setembro, o teletraballo constitúe unha oportunidade para a introducción de cambios nas formas de organización do traballo que redunden na mellora da prestación dos servizos públicos, así como no benestar das empregadas e empregados públicos. Este Real Decreto introduce un novo artigo, 47 bis, no texto refundido da Lei do Estatuto Básico do Empregado Público, que regula a prestación de servizos en réxime de teletraballo. Establece un prazo de 6 meses para que as administracións públicas adapten a súa normativa de teletraballo. Rematado este prazo de 6 meses e tendo en conta que a vixencia da Instrucción 1/2020 deste Concello está vinculada á situación da crise sanitaria e ao estado de alarma que previsiblemente rematará esta semana, rogamos que o Goberno local regule de maneira xeral a prestación de servizos na modalidade de teletraballo no Concello da Coruña en termos similares ao aprobado noutras administracións como o recente acordo da Administración Xeral do Estado. Moitas grazas. O Grupo da Marea Atlántica, turno para o Partido Popular. En la visita realizada por la alcaldesa al barrio del Viña, ella misma pudo verificar el estado de dejadez en el que se encuentra este barrio y los problemas pendientes de dar solución, ya que continúan teniendo las mismas dificultades de siempre que se han trasladado al Pleno una y otra vez. Entre ellas, la invasión de ratas, la falta de mantenimiento de equipamiento e infraestructuras, la escasez de iluminación en zonas de paso habitual, la escasez de mobiliario urbano, la falta de medidas de seguridad o la aplicación de un procedimiento de control animal. Por eso ruego que la visita realizada sea un punto de partida para estimar las demandas de los vecinos que se repiten insistentemente en cada entrevista que estos tienen con los representantes del Ayuntamiento, evitando que sea una visita cosmética más para la publicidad del Gobierno municipal. Que se defina un plan de actuaciones para el barrio del Viña asignando partida presupuestaria y plazos de ejecución. Que se comunique este plan a los representantes de la asociación vecinal para su conocimiento y difusión entre el resto de los residentes. Y que se estime prioritaria la acción contra la invasión de ratas por ser un hecho que puede causar problemas sanitarios entre los residentes del barrio. Gracias. Gracias, señora alcaldesa. Entre as medidas recomendadas polo Ministerio de Sanidade para a protección dos traballadores fronte a COVID-19, tanto no ámbito público como privado, e cando non se pode garantir a distancia de seguridade mínima de 2 metros, está incluída a implantación de barreiras físicas de separación, como as mamparas de metacrilato. O Concello da Coruña ten implantada esta medida na gran maioría das súas dependencias, pero non así nas do Grupo Municipal do Partido Popular, onde as persoas que aí traballan contan cunha insuficiente ventilación, teitos baixos e distancias que non chegan a eses 2 metros de distancia mínima. Esta situación foi comentada de xeito verbal a membros do Goberno municipal en numerosas ocasións e de forma escrita mediante un rogo no pasado pleno, sen ter recibido resposta nin actuación ninguna encaminhada a solucionala. Do mesmo xeito, solicitáronse por escrito e verbalmente a renovación das cadeiras dos postos de traballo, cambiando as actuais por cadeiras ergonómicas que cumpran cos requisitos mínimos contemplados na normativa de seguridade e saúde no traballo, sen que ata a data de hoxe se teña recibido. Rogo que o Goberno municipal proceda á instalación inmediata de mamparas de metacrilato que separen o personal que traballa no grupo, así como un purificador de aire nas dependencias do Grupo Municipal do Partido Popular, cumprindo coas medidas mínimas de protección das persoas fronte a COVID-19 e que se procede igualmente á renovación das cadeiras dos postos de traballo ocupados no Grupo Municipal. O seguinte rogo ten relación co barrio de Novo Mesoiro. Tendo en conta que unha das competencias municipais é de prestar un maior e mellor servizo aos cidadáns en canto ao mantemento de rúas, prazas e lugares de interese da cidade, e tendo en conta que un dos espazos máis importantes para o cidadán é o estado dos barrios e velar pola súa seguridade, rogo que o Goberno municipal realice as actuacións oportunas para colocar barandas de protección nos actuais parques infantís preto das rotondas do Avenido de Novo Mesoiro, para cambiar as fontes de augas actuais pola súa falta de funcionalidade e colocación de algunha máis en cada área infantil, así como crear prazas de aparcamento para persoas con discapacidade física nas vivendas do barrio. O seguinte rogo sigue sendo para os barrios da cidade, o barrio de Susán.
Tendo en conta que unha das competencias municipais é a de prestar un maior e mellor servizo aos cidadáns en canto ao mantemento das rúas, prazas e lugares de interese da cidade, e tendo en conta que un dos espacios máis importantes para o cidadán é o estado dos barrios e velar pola súa seguridade, rogo a este Goberno municipal solucione dunha vez por todas a situación dos veciños do barrio de Susán, os cales se senten esquecidos e abandonados, xa que en varias ocasións trasladaron a inseguridade e falta de protección a causa do deterioro provocado por un vehículo que ocasionou danos en varios bloques que levan semanas tirados, así como as balas caídas, tendo que ser os propios veciños os que retiraron coas súas mans e traballo deses danos. E, por último, o último rogo está dirixido ás instalacións deportivas, ao mantemento concreto das instalacións deportivas. Tendo en conta que unha das competencias municipais é prestar un maior e mellor servizo aos cidadáns construindo, xestionando e mantendo as instalacións deportivas de titularidade municipal, rogo a este Goberno municipal que se axilice os trámites necesarios e realice as xestións oportunas para que os contratos de mantemento de extintores, limpeza de instalacións, mantemento de ascensores, seguro de accidentes nas escolas deportivas municipais e vixiancia e actividades físicas e deportivas, que fan un total de 9 dos 10 contratos que xestiona esta Concellería de Deportes, sexan licitados, segundo trasladado pola Concelleira, debido a que está perxudicando ao bo desenvolvemento do servizo. Moitas gracias, señora alcaldesa. Habiendo recibido el Grupo Municipal Popular escrito de don Jorge Souto Galán solicitando amparo por la indefensión generada por el responsable del Departamento de Personal al no facilitársele vista y copia del expediente para la provisión por el sistema de libre designación del puesto de jefe de Servicio de Seguridad Ciudadana, teniendo que presentar recurso de reposición sin tener acceso al conjunto del expediente, a pesar de solicitarlo en 2 ocasiones, como veo que la alcaldesa conoce algo en materia personal que nos acaba de dar una lección, ruego que el Gobierno municipal deje de poner trabas y de incumplir la normativa vigente y facilite a don Jorge Souto Galán acceso y copia al expediente del que es interesado para la provisión por el sistema de libre designación del puesto de jefe de Servicio de Seguridad Ciudadana, para el que fue elegida una persona miembro de la candidatura de Inés Rey para las elecciones municipales, psicóloga de la prisión de Teixeiro, y que también se facilite copia íntegra del mismo al Grupo Municipal Popular, tras solicitarlo en 2 ocasiones mediante escritos presentados en el registro municipal sin que se le autorizase. Muchas gracias. Moitas grazas ao Grupo Popular. Ata aquí o pleno ordinario do mes de maio. Pasamos agora ás intervencións previstas para o escano cidadán. En primeiro lugar, ten a palabra María Lourdes Cordero Lorenzana. Por favor, achéguese ao micro. Señora Cordero, benvida ao Pleno do Concello da Coruña. Benvida a este salón de plenos para a súa intervención respecto do novo CHOAC en representación da plataforma Novo CHOAC. O tempo de intervención é de 3 minutos, aínda que trato de ser laxa, o que sí pido é que non se excedan moito máis do tempo estipulado. A continuación da súa intervención será contestada polo concelleiro de Urbanismo, señor Díaz Villoslada. Adiante, cando queira. Ilustrísimas señoras y señores ciudadanos de Coruña, los vecinos de CHOAC y como médico de UCI hemos vivido muy de cerca el proceso de adaptación del hospital a la actual pandemia. Ni nosotros, sus vecinos, ni en general los ciudadanos de Coruña entendemos la precipitación y la falta de transparencia con el cierre y traslado de varios hospitales imprescindibles para el área sanitaria, en especial el materno. Resulta llamativo que, con las lecciones aprendidas durante la pandemia, como el distanciamiento social, la mayoría de esta corporación aplauda la concentración de los servicios sanitarios en un único hospital que va a provocar una sobreocupación del terreno. El modelo de ampliación del viejo CHOAC es el mismo que antes de la pandemia. ¿Acaso no hemos aprendido nada? ¿Por qué no se ha escuchado al Colegio de Médicos o a la Escuela de Arquitectura? ¿Han pensado lo que significa
invertir más de 400 millones de euros para ampliar un hospital con más de 45 años en una zona con grandes dificultades orográficas. Esto supone un mayor coste que uno nuevo en una zona geográficamente apropiada, comunicada y accesible. Existen otras ubicaciones en el Ayuntamiento de Coruña. Como responsables políticos, ¿creen que es una decisión correcta? La empresa de la última construcción sabe perfectamente lo que supone una ampliación. Obras conviviendo con cirugías complejas, pacientes trasplantados, inmunodeprimidos, críticos, riesgos biológicos con infecciones o por infecciones y grandes dificultades para coordinarse con quirófanos activos. ¿Saben dónde se van a trasladar los pacientes para evitar estos riesgos? Es imprescindible proteger nuestra sanidad pública, esencial en la lucha contra la pandemia. Han empezado la fase 3 del antiguo plan, ahora fase 0 de la ampliación, con una sanidad pública sobrecargada y con un déficit de personal. ¿Por qué tanta prisa por algo que no se hizo en todos estos años? La mayoría de trabajadores del CHUAC quieren un hospital nuevo. La Junta de Personal nos apoya, igual que muchos ciudadanos de Coruña con sus firmas. Con varios premios se ha demostrado que tenemos uno de los mejores hospitales asistenciales. ¿Acaso Coruña no se merece un nuevo y mejor hospital igual que otras áreas sanitarias? Humanizar nuestro entorno es plantear una nueva ubicación más accesible para los medios de transporte, para más de 500.000 de personas, conservando las viviendas. ¿Qué pensará Europa cuando millones de euros se van a utilizar para realizar proyectos que implican pagar la expropiación y destrucción de los hogares de muchas familias, ignorando la propia planificación urbana del Ayuntamiento y la existencia de mejores alternativas? Este será una de las inversiones más importantes de A Coruña, que quedará para nuestros hijos, para nuestras futuras generaciones. Es el momento de aprovechar una oportunidad única para no tropezar 2 veces en la misma roca. Luego será irreparable. De una u otra forma, todos somos responsables de que este sea un proyecto de futuro, viable y sostenible. Por eso pedimos responsabilidad y planificación, reflexión y debate, menos cemento y más personal. CHUAC sí, pero non así. Muchas gracias. Moitas grazas. Non se pode aplaudir. Señor Díaz Villoslada, ten a palabra para responder. Grazas, señora Cordero. Sí, señora Cordero. Pode esperar, sí, agardar a que lle conteste o concelleiro. Sí, señora Cordero, gracias por su intervención. Realmente su intervención lo que viene a presentar es un análisis o a formular un debate sobre modelo hospitalario. El análisis funcional, organizativo, asistencial del modelo hospitalario de nuestro sistema de salud es una competencia, como sabemos, autonómica. Es la Xunta de Galicia, es el Sergas, con sus expertos sanitarios, con sus expertos en gestión hospitalaria, quienes tienen que tomar las decisiones sobre los modelos que se desarrollan en nuestra comunidad. El Ayuntamiento, como usted sabe perfectamente, lo que sí hace es colaborar en la definición urbanística y de las infraestructuras necesarias del modelo hospitalario que establece la Administración sanitaria. Hacer otra cosa por parte del Ayuntamiento, y no es por evadir responsabilidades, sino todo lo contrario, no sería viable porque no tendríamos capacidad, ni la Administración municipal, ni este Pleno, ni esta corporación, para, sí para debatir, pero no para establecer cuál es el modelo de crecimiento hospitalario. Y en ese sentido, y sin perjuicio, como señalaba, de la absoluta necesidad de reforzar las necesidades de personal de todo nuestro sistema sanitario y de una forma especial, siempre hemos dicho también, y de forma principal del sistema de atención primaria, es incuestionable, yo creo que nadie se cuestiona la necesidad de que un hospital como el de Coruña, que es un hospital de referencia, necesita este nuevo impulso. Necesita este nuevo impulso el hospital, necesita un nuevo impulso también o un mayor impulso el propio centro de investigación, el propio INIVIC. Y por eso el Ayuntamiento, a partir de la planificación sanitaria establecida
por la Xunta de Galicia, por el Sergas, estableció el convenio para hacer viable esta ampliación del complejo hospitalario de nuestra ciudad y en nuestra ciudad, no en ubicaciones alternativas que pudieran poner en riesgo el establecimiento de nuestro hospital, incluso en nuestro propio término municipal. Porque estamos, y lo ha dicho, y lo puede decir evidentemente mejor que yo, porque es profesional del sistema sanitario, ante un reto de nuestro sistema público de salud, y también hemos dicho aquí que somos más partidarios de este sistema público que el elaborado o el llevado a cabo en otros hospitales de Galicia, porque estamos hablando también de un revulsivo económico, de un revulsivo de empleo cualificado, y estamos hablando de la reputación de la ciudad y, como digo, de nuestro sistema sanitario. Es cierto que hemos siempre, desde el primer momento, defendido la ubicación elegida, pero no por otra razón que es la que está establecida en nuestro propio planeamiento urbanístico, como así hemos comunicado en multitud de ocasiones. El Gobierno municipal siempre ha defendido en todo momento la necesidad, por supuesto, porque es una de las cuestiones que está en medio de este análisis, que aunque sea más de modelo sanitario, está de alguna forma mediatizado por esta cuestión que entendemos. Digo que el Gobierno municipal siempre ha defendido la necesidad de minimizar en la medida de lo posible, eso es cierto, las expropiaciones de viviendas en el entorno del hospital, como se trasladó a la Asociación de Vecinos y a los afectados. Y desde el primer momento, y así consta, defendimos, como acabo de decir, que el actual Plan General contaba con previsiones de suelos urbanos no consolidados y dotacionales en el entorno del actual complejo hospitalario que permitían esta ampliación bien hacia el suroeste o bien hacia el norte. Y es cierto que los expertos sanitarios y de gestión hospitalaria del Sergas defendieron la necesidad de que el hospital tenga un crecimiento lineal continuado en dirección sur-suroeste, con la demolición del hospital de pacientes y la prolongación de los bloques existentes previstas en la fase 3 del plan director anterior, aunque ahora se le llame fase 0 del nuevo plan director. Entendiendo por parte del Ayuntamiento que este crecimiento cumple con las premisas urbanísticas, es por lo que se incorporó a los convenios que se han firmado para dar este nuevo impulso al hospital de la ciudad. Nada más y muchas gracias. Moitas grazas, señora Cordero, pola súa participación no escano cidadán e tamén ao resto de integrantes da plataforma Novo Choa que se achegaron ata esta tribuna para presenciar a súa intervención. Ten agora a palabra don Ildefonso García de Longoria Ramos en representación da Asociación de Leria na Leira. Cando queira, señor García de Longoria. Concejalías, vecindad. Si se quiere despedir adecuadamente el programa europeo Urban enmarcado en el Horizonte 2020 con el objetivo de dirigir el cambio para ciudades mejores dentro de la línea Urbat, es preciso hacer los deberes. Este proyecto europeo, además de financiar la creación de huertos urbanos en la ciudad, ha marcado 4 objetivos que aún están sin conseguir en su totalidad. Esta es la razón por que solicitamos participar en el Pleno. Las 4 líneas estratégicas marcadas por Europa una vez constituidas las huertas eran la creación de un Urban Local Group, ULG, para una toma de decisiones de abajo arriba. 2. Sacar adelante la figura del Gardenizer, o técnico dinamizador de las huertas. 3. La adaptación de la norma romana a Coruña mediante un modelo de gestión consensuado. Y 4. La redacción de un plan de transferencia de buenas prácticas a realizar en el 4º año. Los resultados a día de hoy son los siguientes. La ULG está creada y es operativa, aunque no es soberana en sus decisiones por falta de respaldo municipal. Los Gardenizers, formados por los mismos fondos europeos empleados en la construcción de estas infraestructuras verdes municipales, no operan ni en los huertos urbanos ni en los escolares, como era su objetivo, cuando además la huerta es un espacio seguro frente a contagios que permite tanto un alto potencial para la socialización o envejecimiento activo
como para adquirir gran parte de los objetivos curriculares y trabajar con dinámicas de proyectos con niños y adolescentes implicados con los objetivos para el desarrollo sostenible de la Agenda 2030 de la ONU. El reglamento interno, modelo de gestión, no está normalizando, llegado incluso a plantearse dos modelos, el oficial del Ayuntamiento y el de la Asociación de Leria na Leira, cuando el borrador desarrollado por esta última está ya presentado a la ULG, esperando su corrección y complementa con la experiencia coruñesa la norma romana. La transferencia de buenas prácticas no se va a realizar por sus protagonistas, las personas usuarias, ya que los plazos de adjudicación han sido de 2 años con uno prorrogable en vez de 4 como sería deseable. Y además no hay un equipo de técnicos que lo desarrollen de forma precisa. Tanto la obligación europea de mapear nuevos espacios para el montaje o ampliación de estas ecohuertas, como el mantenimiento o incluso la formación, tampoco se están llevando a cabo por los gardenizers, personal técnico formado desde el área de empleo del Ayuntamiento específicamente para ello. Situación difícil de comprender cuando existe financiación europea para su contratación reservada para este único fin. Cada una de estas estrategias tuteladas y de crecimiento o desarrollo son primordiales para conectar adecuadamente con la línea europea del Connecting Nature, de soluciones basadas en la naturaleza, para el nuevo Horizonte Europa, y así poder mantener, gestionar, expandir, aprovechar y disfrutar de forma directa o indirecta este proyecto tan imprescindible para la vecindad coruñesa en la nueva era post-COVID. Contesta a conselleira de Medio Ambiente, señora Fontán. Boas tardes, señor García. Ildefonso, boas tardes. Bueno, comentarlle en primeiro lugar que efectivamente, o programa URBAT vai da man neste intre do programa Connecting Nature. Cando nos chegamos ao goberno, tiñamos a responsabilidade de enseñar e presentar ao Connecting Nature un proxecto de solución baseado na natureza. Collemos o que tiñamos, estudamos o vosso traballo, o traballo que se fixo no Reurban, e examinámoslo polo miúdo e decidimos cambiar o modelo, o proxecto que íamos a presentar ao Connecting Nature precisamente por a solución das hortas urbáns. Por qué? Porque había un traballo detrás feito que era importante, que xa non era do anterior goberno, senón que viña tamén xa de atrás. Creíamos que a súa importancia, xa non só como un proxecto ecolóxico, verde, de recuperación de zonas urbáns, sino de vivencias, de convivencia social, de formación, de creación de emprego, é unha oportunidade para ensinar a Europa que dende aquí, dende este rincón verde de Galicia, podíamos tamén ofrecer alternativas. A verdade que foi moi ben acollido dentro do Connecting e seguimos explorando eso. O que acontece é que non nos chegaba co que tiñamos. Tiñamos que remodelar o que había para facer o proxecto máis atractivo, máis viable e máis convincente diante dos compañeiros, diante das cidades europeas que están dentro do Connecting. Nese senso, acordarase que estivemos tamén con outros concelleiros visitando non só as hortas urbáns, sino tamén as ecohortas dos colexios. Tiñamos moi presente que o proxecto que íbamos a presentar tiña que ser integral. Nese senso, o que fixemos foi coordinarnos coa Consellería de Emprego e coa Consellería de Educación para acoller todo ese abanico de posibilidades de feito que chegáramos a todas as esquinas. A verdade é que este proxecto dentro do Connecting, donde facemos un novo diseño de servicios, de formación, de equipo técnico, a facer homoxéneo en todas as partes da cidade, a verdade é que tuvo moi bo acollemento e, de feito, este novo proxecto foi premiado dentro da FEM como o mellor proxecto de infraestructura verde. Que vamos a facer a partir desde agora? Efectivamente, Iris, Agra e Novo Mesoiro están xa a piques de rematar este ano as autorizacións e queremos sumar a esas autorizacións un novo modelo que pensamos que é novedoso, que é o que se vai implantar en Adolfo Suárez, que é en Bancais.
Ese diseño en bancais nos va a permitir incluso que en outras zonas da cidade que non tiñamos terreo para poder facer e poder respostar ás demandas da xente que quere traballar en hortas urbáns, poidamos, ao final, sin conseguir pequenas zonas para dar saída a esas demandas. Por lo tanto, a finais de ano poderemos ofrecer de novo esas autorizacións, a concorrencia para as novas autorizacións, xa engadindo as do Parque Adolfo Suárez. Oza e Carlos Casares xa están adxudicadas ás asociacións. O que acontece que aínda non lle entregamos as chaves porque precisamente nese redeseño do proxecto das hortas urbáns que nos demandan e que nos mesmos, despois de ser premiados, entendemos que temos que dar o do de peito e facer algo máis que unha horta normal, convincente, normal, temos que ofrecer un novo diseño, un novo equipo técnico, un novo servicio. Entendemos que hai moi poucos servizos para os que traballan as hortas, ningunha das hortas é igual ás demais, non funcionan igual, hai xente que está abandonando e non nos está avisando, temos uns problemas aí que solucionar. Por lo tanto, temos diante de nós unha posibilidade de un modelo que é, ademais, volvo a insistir, de infraestructura verde e, sobre todo, un lugar de aprendizaxe e convivencia. Así o estamos presentando en Europa e así o presentamos a nivel da Federación Española de Municipios e Provincias. E, polo tanto, temos a firme convicción e a firme proposición de sacar adiante máis hortas urbáns. Non se lle escapa a vostede que nunha cidade con tan pouca zona rural como isto é difícil, non é doado, pero estamos a tope con ese compromiso porque consideramos que hai moita xente de diferentes xeracións, o cal tamén é moi importante, a experiencia que a xuventude está moi interesada en isto. Neste momento chegamos moitísimas demandas de Rosais, Monte Alto, San Pedro, Castrillón, moita xente está demandando as hortas urbáns. Por tanto, contaremos con vostede, con que xa temos unha relación establecida, coa experiencia que teñen xa vostedes, que é moi importante e que lle dá un plus que precisamente o que queremos expoñer a través dunha proposta a nivel fotográfico expositivo no próximo cumio de Sarajevo. Por lo tanto, verémonos neste camiño porque todos facemos falta. Moitas gracias. Moitas grazas, señora Fontán. Moitas grazas, señor García de Longoria, pola súa participación neste escano cidadán. Ao resto, a todos e a todas, moitas grazas e que teñan boa tarde.